Hoxe, milleiros de persoas desprazáronse a Santiago de Compostela pese ao tempo, pese a choiva. Viñeron desde todos os puntos do país para decir alto e claro que estamos en contra do que o Partido Popular está a facer coa sanidade pública, en donde as súas políticas o que están a facer é desmantelar o sistema sanitario, diminuindo as presencias, diminuindo o persoal e complicando as condicións de traballo dos seus profesionais, non cubrindo as ausencias, e o que acaba sucedendo é que a calidade que se presta e que percibe a poboación cada vez é peor. Eso significa que é unha liña de actuación do Partido Popular para conseguir que a sanidade privada se enriqueza a costa dos cartos públicos. Isto non pode ser. Temos que frear todas estas políticas e ter unha sanidade pública de calidade.